700 kilos de liso. Esa é a cantidade de residuos que a Asociación Vai polo Río conseguiu retirar do río Gafos na súa última campaña de limpeza. Contentos porque o lixo que vai aparecendo xa é menos, é lixo de hai moito tempo atrás. Eso destacámolo porque hai que ter en conta que a cidadanía responde bastante ben con raras excepcións. Excepcións sempre as hai, pero a cidadanía, e moi en particular na zona rural, a resposta é boísima por parte da xente. Aquelo de utilizar o río como recurso para desfacerse do lixo quedou no olvido, pensamos que é unha noticia moi agradable. A Asociación Vai polo Río asegura que nos últimos anos mellorouse moito na sensibilización e concienciación dos veciños. Sen embargo, o presidente cree que sería importante que a xente nova se implicase aínda máis. Entendendo como está o sector laboral, xente xoven como poden ser biólogos ou xente de forestais, que sería o ideal para implicarse en isto, pois en moitos casos están buscando traballos e algún que o topa, eu teño coñecemento pois bastante precario, co cual dedicar o pouco tempo libre que teñen a vir a isto pois non lle resulta fácil. En calqueira caso, este mensaxe non sirve para desanimalos, senón para todo o contrario, para decirlle, home, que estamos aquí e eles están aí, que son os siguientes, que son a sociedade, e que, en fin, é bo implicarse no medio ambiente porque o medio, desde logo, é moi agradecido. O colectivo Pontevedrés traballou ao longo de 6 jornadas en todo o río Gafos. A única excepción foi o tramo que vai dende a avenida Josefina Ruti ata a rúa Otero Pedrallo, debido á presenza dun asentamento chabolista. A asociación non está para limpiarlle a quen reiteradamente fai que o lixo volva ao río, porque isto tamén o faríamos cun particular. Se hai unha persona que a administración non lle para, persona ou colectivo, non lle para isto de botar seguido ao río, pois nós desde logo non somos autoridade para castigar, para reprimir ningunha orden. Deixamos de facelo e pasamos a pelota se así o considera a administración. A Asociación Ecoloxista exixe a Administración que sexa máis severa coas infraccións que se realizan no medio natural, porque cree que só así se conseguirá evitar as verteduras no río Gafos.